Divertímonos facendo. E somos das cousas cos que nos divertimos e o que admiramos. Vale, pero que é Galicia? Como? Pero que pregunta esa? Pois é o territorio que ocupa a parte noroeste da Península Ibérica, comunidade autónoma con 4 provincias e lingua propia. A súa capital é Santiago de Compostela. E que máis queres saber? Xa, iso sai na Wikipedia, pero eu teño pensamentos moito máis profundos. Saló, quero coñecer a alma desta terra. Niña naiciña querida, pero que sentimental te estás poñendo. A ver se da resolto o alumnado de cuarto esa se túa de saber crítico poético sobre Galicia. Bos días a todos, aos compañeiros, aos amigos, ás familias. Queremos que nos acompañedes nunha pequena viaxe. É unha viaxe especial que comeza no noso planeta. Un planeta que fala moitas linguas. Eliximos unhas poucas, lonxanas, distintas, sonoras, entre todas as dos máis de 190 países. Grecia, Japón, Europa, Brasil. Tamén a do noso mundo.